Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar aí acompañándonos. Eu tamén estou moi ben acompañado. Que tal estades? Hola, buenos días. Hoxe doíame un pouco os xeonllos, pero isto de facer exercicio está ben para todos os niveles e o principal é para manter o corpo en forma, é dicir, para os músculos, para os osos, para evitar a osteoporose. A osteoporose en que consiste? Pois é a pérdida da densidade do oso, que se volve máis frágil. É unha enfermidade que eu tive na miña casa dende pequena porque a miña avoa leva tomando algo para previr ou ralentizar a osteoporose dende anos xa. Os movementos de baixo impacto e os adestramentos de forza axudan a paliar este problema. Polo tanto, a osteoporose podemos decir que depende en gran medida de se nos movemos ou non. Imos a comezar, como sempre, facendo un pouquiño de mobilidade articular, sempre de arriba a baixo. Imos comezando dibuixando círculos suaves, movementos curtos, pouquiño a pouco. Eso é. Cambiamos o sentido. Genial. Aí estamos. Imos ahora cara aos sombreiros, dibuixando círculos. Bueno, que estades motivados para unha clase máis? Estamos, pero con música levabas algo mellor. Sí. Bueno, si, é unha boa acción. Ahora que me dices eso, que é o que vos motiva para facer exercicio? A min a música para facer calquera cousa na miña vida. Cambiamos. A min tamén. A min os chichos. Os chichos. Home? Sí, porque o estilo de música, non? Claro, flamenquito aí. Para facer deporte, escoitas os chichos? Flamenco house. Xuntamos as cadeiras, ou as manos na cadeira, xuntamos aí na cintura, dibuixamos círculos. A mí gustame máis algo así máis movidiño, sabes? Un reggaetón ou música disco, algo así para... algo que me active o corpo. Os chichos non me activan moito. Cambiamos. E a vos, que estilo de música vos gusta? A min a verdade é que... Bueno, depende do que fagas. Se estou facendo cousas pola casa, pois gustame algo que sexa así activo, non? Para facer as tarefas. Para facer deporte, pois tamén depende. Pero despois, noutros intres, pois cousas máis relaxantes. Pelo pop rock, por aí ando. Moi ben. E ti, Estrella? A min gústame a que había nas discotecas cando salía Eva, dos Model Talking e de toda esa xente dos anos 80. Cambiamos. E para marcha, que nunca pasa de moda, porque eu vexo que a poñen seguido, a de Bonnie M. Estou contigo, Eso Estrella. ponte pulso activo. Pulsellos. E ti, Noemi? Eu son un pouquiño así jausera e Bueno. un Cara pouquiño dentro. de tecno suave, pero sobre todo house. Ti és bastante cañera, eh? Sí, pero é que xa eran meus pais. Cambiamos o pé. Entón xa quedei. Moi ben. E rematamos ahora a mobilidade articular e imos ahora co quecemento, vale? Co quecemento imos a necesitar unha goma elástica, así que colla que comezamos. Pois eu casi o que escoito todo o día é flamenco. Desde flamenco normal de solo guitarreo a house flamenco, que o descubrín fai pouco. Para bailar, así, cando estamos de marcha, retrotáiome aos meus anos de discoteca dos 80. Sempre digo que vivo cunha banda sonora constante, porque levo toda a vida rodeada de música, entonces eu digo que a levo a costas. A mí gustame moito o house porque é que é espectacular, hai que entender de todo para poder desfrutar do house. E como non podía ser de outra maneira, a min o que máis me motiva para facer exercicio ou calquera cousa é poñerme música. Unha vez que temos a goma elástica, imos alá. Imos a facer 3 exercicios de 30 segundiños. Collemos a goma arriba, estendémolo aos brazos e cara atrás, vale? Xuntamos escápulas. Elevo e cara atrás xuntando escápulas. Collemos aire, soltamos o xuntar as escápulas e levamos o embigo cara adentro. Imos gañando aí mobilidade nos brazos, na espalda
E o seguinte exercicio imos a colocar a goma detrás, debaixo das escápulas. E o que imos a facer é o seguinte: collo preto das axilas e imos a estirar os brazos cara adiante, mantendo a goma por detrás das escápulas e debaixo das axilas. Estendo e flexiono os cóbados preto dos costados cara atrás. Facemos un empuxe de peito. 3, 2, 1, vale. Levamos ora a goma cara ao chan, pisamos no centro, agarramos os extremos e imos ora facendo unha flexión lateral a un lado e outro. Sin facer un encollimento de ombro, simplemente flexión de tronco lateral, imos a un lado e imos a outro, vale? Gañando un pouquiño aí de mobilidade, soltando aire cara aos lados, levando o embigo cara adentro. Ánimo que estamos a rematar o quecemento. E última. Moi ben. Unha vez que rematamos o quecemento, para esta clase o que imos a necesitar é unha esteira, unha goma elástica e os halteres de mans. Que non tedes goma elástica, válenos cunha camiseta bella que sexa elástica, vale? Unha que sexa de licra ou que sexa. Que non tedes halteres, garrafas de auga. Que non tedes esteira, pois unha alfombra ou mesmo unha toalla, vale? Así que prepara todo que comezamos. O reggaetón non sei que decir, non sei se me gusta ou non, porque cantado en español non sei o que din. Non entendo, porque non sei como falo. É estrano que falando no mesmo idioma non te entendas. O que imos a facer é agachamento ruso con curl de bíceps. Imos a combinar os dous exercicios, imos a facelo en 4 tempos, de acordo? Tranquilos na casa, parece moita información, pero vou nos ensinar. Ben, agora, separamos os pés máis da anchura das cadeiras, a goma por encima dos xeonllos, os brazos estendidos cara abaixo, e o que vão a facer é un agachamento cara atrás, vão baixando, a punta dos pés que miren cara fora, vão baixando, o cu hacia atrás, e aquí o que hago é apreto o glúteo, subo, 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 unha vez que chego aquí, flexión de cóbado, estendo, vale? Son 4 tempos, volvo a repetir, inhalo ao baixar, exhalo ao subir, inhalo, exhalo. Vale? Imos alá, comezamos, imos a facer 10 repeticións, sempre mantendo a goma aí tensa, entón, baixo, subo, inhalo, exhalo, e imos abaixo, de novo, cu hacia atrás, 4 tempos, cu hacia atrás, os xeonllos non sobrepasan a punta dos pés, as puntas dos pés miran cara fora, aí a goma elástica que nos vai a facer é que estemos traballando aí moi forte os glúteos, tamén os addutores, intensifica o traballo, eso é, espalda reta cada vez que baixo, imos cas últimas, eso é moi ben, e imos ca última. Perfecto. Imos a relaxar uns segundos e imos a repetir este exercicio, de acordo? De feito, pareceume moi curiosa e agora xa sei por que non poñemos música na clase. É que somos todos moi variados. E aínda me faltou nomear a min as músicas clásicas de, claro, de vale de toda a vida, que estiven rodeada dela e segura que a moita xente tamén le gusta a clase. Pero sí, somos un grupo moi diverso. Estamos listos? Vamos. Sí? Ben, collemos, imos cara abaixo, cu hacia atrás, elevo, e flexiono, eso é. Cu cara atrás, sin que os xeonllos sobrepasen a punta dos pés miran cara fora, activando aí os glúteos, cada vez que subo, apreto, e van 3. Abaixo, espalda reta, van 4. Cóbados preto das costelas. 6. 7.
Como imos? Imos indo. Moi ben, Estrella, aí, se me gusta. 2 máis. E última. Moi ben. Imos a relaxar uns segundos. Relaxamos as pernas tamén. Que, Noemi, soltamos aí... Soltamos peso. Moi ben, collemos aire uns segundiños. E agora o que imos a facer é paso lateral con elevación de halteres, de acordo? Eu Entón, cambio de peso tamén. o que imos a facer, isto é xa un poquinho máis dinámico. Entón, vou a un lado, elevo, volvo, Ves, elevo. Cada vez problemas. que abro, subo. Vale, este sería o exercicio. Entón, imos a facer 10 a cada lado, de acordo? Abro perna, elevo, volvo, abro perna, elevo, de acordo? Imos a comezar cara dereita, collemos aire e imos mantendo o cu sempre abaixo, Bueno, sempre abaixo o cuiño, Aí estás. aí activando os glúteos a tope. Ao levar os sombreiros non sobrepasan, ao levar os brazos non sobrepasan a altura dos sombreiros. Eso é. Unha última a cada lado. Moi ben, relaxamos. Imos soltar uns segundiños os halteres. eu teño que variar o peso, de momento non me vexo como para facer así de pé cos halteres grandes, porque me costa un mundo, entón eu vou fluctuando en peso. E imos ca última, de acordo? Veña, collemos os halteres de man. Imos alá, imos a comezar cara dereita. Vamos. Eso é. Xa iba adiantada eu. Xuntamos escápulas atrás. Final tiña razón, Edi. Cando dixeches ao principio da clase, así, antes detrás de cámara, creo que xe vos vai picar un pouquiño a clase. E vai picar, pica. Caramba. Pica no cu e pica nos sombreiros. Última. Moi ben, relaxamos. Ui, está sendo intensa, Estou-me acordando... Caramba. Estou-me acordando do que inventou a goma. Hoxe tuvemos moita ferramenta. Veño os halteres, a esteira, as gomas... Pero despois é certo que o empezas a usar e pareceche máis dinámico. Que lle vayas coller cariño ás bandas de súpeto non vai pasar, pero... Que a blandiña ainda bueno, pero a dura collinlle manía. Ui, tira que se mata. Moi ben, agora pasamos a traballar na esteira, seguimos traballando cos materiales que tiñamos antes e agora o que imos a facer é combinar ponte de glúteo con apertura de brazos, vale? O que imos a facer é pés separados a anchura das cadeiras, imos separar un pelín máis para que esa goma faga un poquinho máis de tensión e estemos aí traballando forte os glúteos, de acordo? E o que vão a facer é que a pelve sempre arriba, apretando o glúteo sempre aquí arriba, cos halteres de mans, abrindo o peito, xunto arriba, de acordo? Entón, aquí vão a manter sempre a pelve arriba, talóns cerca dos glúteos, activando sempre os glúteos e separo un pouquiño os xeonllos, vale? E de saber que intensifica o exercicio, aguanto aí, collo aire e solto arriba. Abro collendo aire e soltamos arriba. Fixadevos ben en estar mantendo sempre a tensión na goma, separando os xeonllos, os glúteos ben apretadiños, arriba, Noemi, súbeme ese cu, eso é. Abrimos ben os brazos, moi ben, anxo un poquinho máis arriba, eso é, eso é. Mantendo o embigo cara dentro, cada vez que exhalo. Vamos a facer unha última. E relaxo, baixamos, imos a levar mentras os xeonllos cara a nós, imos a relaxar uns segundiños. O que máis me costa da ponte de glúteo é a ponte de glúteo en sí, porque o meu glúteo baixa. Sempre, eu podo empezar arribísima, pero eso baixa. Xa tiraba, porque entre que tiñas que estar a resistencia das gomas, mas despois ter o cu arriba... Non vou dicir que non me costou, creo que rematei facendo bastante ben. Eu creo que mañá vamos ter maniotas. Ben, collemos agora, mesma posición, acercamos os talóns aos glúteos,
separamos os pés un pouquiño máis e mantendo a tensión aos xeonllos tamén separándoos, apreto glúteos, manteño arriba, abrimos os brazos, collo aire e solto. Inhalo, exhalo. Eso é. Moi ben, estrella un pouco. Eso, eso. Xa vou aí a correxir un pouquiño. O sea, que estás cansado, non? Un pouquiño tamén. Sube un pouquiño, Noemi, os talóns, os pés no chan, acerca os talóns un pouquiño máis a ti, un pouquiño máis. Aí, aí. Cu arriba. Eso. En Vigo, cara adentro. E última. Vale, levamos cuiño chan, agarramos xeonllos. Sí, seguro que 100% que estaba cansado, porque aproveita, eu xa dixen varias veces, aproveita o rollo de son adestrador, vou ver como fan. Vou ver como fan, non, en verdade estaba cansado. Moi ben, agora que xa cambiamos de posición, imos a traballar a posición de táboa e imos a levar a goma, pasámola dos xeonllos cara aos nocellos, de acordo? Podemos traballar cos halteres de mans a altura das mans ou senón, como fai Estrella, deixa o ladiño, de acordo? O que imos a facer é o seguinte, colócome nesta posición, posición de táboa, os pés separados a anchura das cadeiras, e o que vamos a facer é en 4 tempos, vale? Collo aire, exhalo, inhalo, exhalo, o sea, abro e volvo, de acordo? Mantendo a posición de táboa, imos a traballar aí 30 segundiños. Sempre a goma con tensión, collemos aire e imos alá. Estira o corpo, Noemi, aí. É que non dou aberto nada, Eu tampouco, eu termo así. Silvia, estira o corpo. Aí, cuidado, vixiamos que o cu non este apuntando cara arriba, vale? Estamos aí en táboa recta. Moi ben, Anxo, e vigilamos que a pelve non vai a cara abaixo para non dañar a zona lumbar. E última. Vale. Eu non dou feito, filla, entonces eu vou ao meu ritmo. A min gustan máis táboas, pero bueno, tampouco fai falta facelas tan intensas. Bastante faigo con termar da táboa que ahora xa me vai salindo mellor. Ahora, ímolo complicar un chisquiño máis. E xa é o último exercicio por hoxe, vale? Normal. Ainda máis. Mesmo exercicio que estamos a facer, pero ahora imos a añadirlle o remo. Vale, engadimos aí o remo. Entón, Non che parecía suficientemente complicado, non? non, quería eu que vos acordades de min esta noite. Ok. Ben, nesta posición o que fago é abro, volvo, abro, volvo. De acordo? Veña. En a casa igual, abrimos perna, flexión e flexión. 30 segundiños, último esforzo. Imos alá. Abrimos. Remo. Ben, abro. Remo. Eso é. Abro, moi ben. Vixiamos ese cu, Noemi. Isto xa parece unha coreografía. Eso é. Últimos segundos. Última. Moi ben, relaxo atrás. Moi bo traballo, xente, moi bo traballo. Relaxo uns segundiños. E imos a levar agora xeonllo dereito cara adiante. O glúteo cara ao chan. Imos aí abrindo, estiramos a perna de atrás. Hoxe traballamos bastante os glúteos, que non? A zona da cadeira. Notouse. Cambiamos de perna. Eso é. Temos que notar aí que está estirando o glúteo, abrindo o peito. Despaciño, ímonos a colocar de pé. Imos a levar o brazo cara a nós. Cambiamos de brazo.
Moi ben, excelente traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Xa vedes que cada vez imos progresando un pouquiño máis. Lembrades sempre facer un pouquiño de exercicio na casa, que sempre nos vai vir ben para a saúde. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Menos mal.